A Idade Antiga é a etapa que comeza coa invención da escritura, aproximadamente 3500 anos antes de Cristo, e finaliza coa caída do Imperio Romano no ano 476 despois de Cristo. É unha etapa na que se desenvolve a escritura e comezan a utilizarse os alfabetos. O primeiro dos coñecidos é o inventado polos fenicios. Despois, houbo outros, como o grego, o romano ou o árabe. Continúan a empregarse metais, como o estaño, o ferro, o ouro e a prata, co que se fabrican utensilios, armas, ferramentas e xoias, máis resistentes e duradeiras que as feitas durante a prehistoria. Tamén aparecen as primeiras moedas, cousa que favorece as relacións comerciais. Durante a Idade Antiga, no territorio do que hoxe é España, viviron moitos povos diferentes, entre os que podemos atopar os íberos e os celtas. Os íberos vivían no sur e leste da península. Organizábanse en tribus gobernadas por un rei. Dedicábanse fundamentalmente á agricultura e á gandería, aínda que tamén fabricaban obxetos de ferro, cerámica e tecidos. Coñecían a escritura e tiñan as súas propias moedas. Os povos celtas ocupaban o norte, centro e oeste da península. Os poboados nos que vivían estes povos reciben o nome de castros. Na actualidade, atopamos en Galicia cerca de 3000 castros, situados en lugares elevados ou protexidos, tanto da costa como do interior. Estudando os seus restos e os textos dos escritores que viñeron cos romanos, sabemos que todos os castros estaban rodeados de fosos e murallas, de forma circular ou elíptica. Estas murallas servían de defensa, posto que xa existían pequenas guerras. As xentes vivían en casas circulares de pedra con teitos de ramas. Dentro da casa tiñan a lareira, onde facían o lume e cociñaban. Coñecían a agricultura, así plantaban cebada, fabas e chícharos, e recollían landras dos carballos. Tamén practicaban a gandaría, coidaban vacas, ovellas, porcos e cabalos. Os que vivían cerca do mar pescaban e mariscaban. Estes povos celtas tamén traballaban os metais, principalmente o ferro e o ouro, cos que facían armas e xoias. Practicaban unha relixión politeísta, é dicir, crían en varios deuses. Os deuses principais eran os da guerra, os dos camiños e os dos mortos. Tanto íberos como celtas conviviron con outros povos que chegaron a través do mar Mediterráneo, como foron os fenicios e os gregos. Máis tarde chegaron os cartaxineses e, por último, os romanos.